Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia. Del garaje, del coche, del negocio. Soques. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Que recuperar forza. Xa va moitos días. De momento ver está pasando, pero bueno. Proximidade, podese dicir. Moi boas festeiros e festeiras, xa vedes que ambientazo temos hoxe aquí no Concello de Rianxo. É certo que para a misa e a procesión o tempo complicounos un pouquiño a vida, pero non faltaron asistentes á misa que se celebrou na igrexa parroquial daqui de Rianxo.
Raposas, aplauso grande. Nós xa participamos onte, ahora mañá vámonos jardar un pouco que senón non hai... Como levamos o día? De momento ben, parece que molla un pouco, pero bueno, tendo en conta que é o primeiro ano que nos gravades aquí o lunes e temos vos os dous, algo malo está pasando, pero bueno. O ano que nos gravades aquí o lunes e temos vos os dous, algo malo está pasando, pero bueno. Aquí non hai frío nin medo a choiva, verdad? No. Que tal lo estades pasando? Moi ben. Bueno, que algún da vosa peña ganou xa? De terceiras. E no ano pasado de segundas. Imos en terceiro hoxe? Sí. En que estuveche xogando? Ao xogo das Sirias. Que tens que ter os globos nos pés e teñen que ir explotando. E quen vai participar? Vai participar a Catina e Catuxa. Madre mía, pois nada, animalas moito a ver se ganan, Sí. Veña, un saludiño chulo. Chao. Ahora vamos a ir a los globos, van a ir dos compañeros, ese. A ver, compañero, ven, compañero. Explícanos aí, a que vas xogar ahora? Eu o xogo dos globos. En que consiste? Tens que levar un globo no pé e pisar os dos demais, o que quede con globo ao final gana. Os trompas. De onde naceu ese nombre? Bueno, mellor non preguntalo. Somos a primeira generación, non? Claro. Tens que preguntalo ali. Claro, os vellos, por ali, son os que o fixeron. Os vellos, no. Os vellos, todos aqueles. Nós somos a nosa xeración que vimos despois, que contamos aquí para xogar. En eso, como naceu en 2003, ela nin estaba case. Nos como naceu non, pero despois a apoialos a seguir nas peñas, na Guadalupe, e a xogar a todo o que se poida. E cantos sodes na peña? Pois este ano fixéronse 90 e poucas camisetas. Bueno, aquí tantas non hai, pero fixemos 90 e algo. E polo que vexo aquí o compañeiro, ela toca lle competir aí duramente, non? Sí, a ver se non me botan fora. Malo será. Que vai con cuidado. Sí, eu aquí con pouco, con piso firme. En que consiste o xogo? O xogo é, corremos todos aquí como se fóramos jaliñas nun jaliñeiro e hai que reventar o globo ao outro. Ora, eu vexo que hai aquí xente que xoga con doble oportunidade. Eu son máis xogar a riesgo, pero... De Shin-chan. De Shin-chan? O famoso Shin-chan trompa. Ese. Non pensar que é de beber, Non era de beber? Home, mira, non bebemos, ó. A máis antigua da peña? Din que sí. Din que sí. E que tal, hoxe usted non participa en ningún xogo? Ahora xa son moi maior, Pois ahora é o momento de pisar os rapaces. Sí, xa, pero... Bueno, mira, non vai a romper unha perna. Bueno, é mellor aquí que abaixo, ándame pisando os callos, despois queda moita semana aínda, moito que patear, e se me pisan os pés, non fago nada, é mellor que me pisen a cabeza. Pois ainda nos quedan as carreiras de sacos, carreiras de relevos e contenedores. Algún que nos vai quedar atrás porque ao empezar tarde pola chuvia non pudo ser de outra maneira. Pero bueno, a xente está animada, está disfrutando. Sí, a xente en Rianxo parece que non, pero os xogos chamanlle. Inda que chova un pouquiño e tal, a xente anímase.
final fixamos o de todos os anos xogar os dous en equipo e tal. Acabou non seguindo ben, o ano pasado quedamos aí terceiros, cuartos, pero con este xa, pois, tiña que tocar. O ano pasado, por exemplo, había moitos solos, os globos pinchaban solos. Aquí, no meu caso, este ano, aos dous nos foi un globo. Soltousenos un e tivemos que xogar toda a partida con un, pero chegamos a final e aguantamos, polo que bastante ben. Moi buena, outra peña nova, que peña é esta? Os contaquitos. Cada ano, pois, temos unha historia que contar. Este ano, pois, fixémola co tema do apagón que houve este ano en España. A ver, o misterio do gran apagón da Guadalupe. Aquí temos ao taxista, aquí ao taxista mítico de Rianxo, ao alcalde, e aquí a unha peña cas bengalas no palco da orquesta, como debe ser do último día, a gran rianxeira cas bengalas. Buenas, chavales, vaya coordinación, Sí. Hai ritmo aí. Hai experiencia xa, moitos anos ganando. Sí, o ano pasado tamén ganamos. O noso truco é contar 1, 2, saltar. 1, 2, saltar. E indo así, tampouco me falta moi rápido, simplemente coordinados, chégase. Con eso chegas hasta o final. Sí. Bueno, estamos con Pablo, o responsable do juego. Sí. Que labor tan complicada. Bueno, no tan difícil. Pero tardaron mucho mis compañeros en llegar. Bueno, ¿qué puesto cogieron ahí? En terceros, creo. Segundo. Entonces ni tan mal, medalla de plata. Ya, sí. ¿Qué tal lo estás pasando? Moi ben, a pesar da chuvia, estáse ben. Mira cómo se agrupan todos por aquí. Pero vos sois esos de antes. Sí. Ni fu ni fa. Estos ya son da casa, ni fu ni fa. Estamos con Bernal, aquí da Comisión de Festas das Guadalupeñas, que asustouvos un pouquiño a choiva este ano, Bueno, asustar no, pero tampouco mola meter a rapazada a xogar a chuvia. Ao final, anunciamos por megafonía, se querían xogar que viñeran, a xente de Rianxo está moi mal da cabeza, se hai Guadalupe, hai xente, entón vamos adiante que ten que ser. Bueno, aquí os rapaces non lle teñen medo a agua ningún, No, que va, nin os chavales, nin os vellos, aquí, se hai Guadalupe esta semana vale todo. Vale todo. E ti que, desde a comisión, como estades vivindo ahora este momento? Como a todos os anos, é unha maravilla. O luns a mañán para min é dos momentos, e para min e para os meus compañeros e compañeiras, é dos momentos bonitos de toda a rapazada, pero tamén xente de todas as idades xogando xuntos, pasando un rato así, facendo convivio entre todos, é moi bo. Bueno, e quen é o artífice dos xogos? Quen é o que se inventa os xogos? Porque eu da carreira de saco, sí, pero a carreira de saco de 4, isto é a primeira vez que o vexo. Pois, a verdade que non che sei. Quen organiza isto son as Guadalupeñas, que o leva un pouco a asociación Rock in Rian, pero os xogos, a verdade, levan sendo tantos anos. Hai xente que leva moitos anos aí facendo un traballazo que nin diola. Bueno, despois veñen os contenedores, que eso sempre é o plato forte do luns. Non sei, a verdade, emana un pouco de xente que tamén está moi mal da cabeza pola Guadalupe, entón... Nada, pois mira, moitas gracias por atendernos, non te quero molestar porque eu vexo que hai un ambientazo aquí e seguro que o queres vivir tamén desde dentro. Sí, hai ganas de ir para lá xa. Bueno, eu xogar contéñome porque, claro, se non din que é tongo cando jalo todo, pero sí, hai ganas de velo, estar coa rapazada e ben.
Familia, nos seguimos de festa aquí en Rianxo. Imos a publicidade un ratiño, non vos esquezades. 986 71 0741 e aí estaremos para gravar a vosa festa. E non vos perdades o que temos á volta a publicidade porque hai un feirón espectacular. Moi boas festeiros e festeiras, aquí seguimos en Rianxo nas festas do Guadalupe e hoxe non nos queda outra que ver o feirón mariñeiro, así que non vos perdades detalle, non vos olvidedes 986 71 0741 e aí estaremos para gravar a vosa verbena ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Acompañádeme, que imos a ver un espectáculo. Moi boa, Roberto, que tal? Como levamos o día hoxe aquí en Rianxo? Aquí, empezando. Empezando. Bueno, contanos, a que te dedicas? Que chevemos unha chea de talla en madeira. Talla en madeira, truxen gubias, banco e algo para facer. E que estás facendo por aí? Un puño. Estou facendo un puño. Xa tengo un pouco máis de xeito. E que tipo de ferramentas utilizas para isto? Gubias e mazo. Pois vamos aquí a preparar unhas peciñas para facer algunha rianxeira cando vayas para na casa, preparar as patas ou brazos. Vou empezar a facer agora aí con unhas pietinas, a dominar aquí, porque queda feito. Estou mirando eu, que isto é unha fragua, non? Sí. E como se chama iso que temos por detrás? O barquín, barquín. Barquín, ese é o que aviva aquí o carbón, non? Sí, iso fixo un gran amigo meu que agora xa se falleceu. Miramos por unha antigua, unha anterga que era... Saleunos así, máis ou menos saleunos. Xa agora xa con isto xa levarei 15 anos. Que non queira aprender. Isto por moito que... Pois un golpe son ferros daba yo, polo menos para ver se me dá ben. Co mellor dáseme ben. A mellor dáse, chiso. Os primeiros non, pero dimpois xa pescar o truquillo, isto moi bo, E que ferramenta truxo entonces? A parte da fragua? Pois a parte da fragua trouxe martillos, que é o que chega para hoxe. E na máis, xa para que vas a traer? Pode haber unha tanaza, as tanazas da fragua e tal, pero... Aquí basicamente o que é a golpe de martillo. A golpe de martillo, e con martillo faz todo. Se falta o martillo non faz nada, Non faz nada. Non faz nada. Vaya. Bueno, e a vos que vos parece se probamos entonces suerte a darlle uns golpes aquí a un ferro, a ver que sale de aí? A ver, pois podes quitar, agora pasado do Joana Puntón. Veña, va, pois vamos probar a ver. Bueno, si é así o trompo, como será a corda?
que guapos estades. E esta roupa? Tradicional, típica da época de 1900... Lexos. Lonxe. Lexos, moi lexos. Sí. Que so, desde aquí de Rianxo todo? Pois sí, de parroquias de Rianxo. Moi buenas, que tal? Buenas. Disfrutando do día? Sí, moito, Eu estou vendo moita xente así vestida. Sí, porque é do Feirón, é como se viste, así. Esta é a vestimenta típica. Sí, de aquí de Rianxo, do Feirón. Non sei como che deixaron entrar a ti se non ves así vestido. Pois isto é unha puntualización xa para o jefe, que me compre unha roupiña para vir ao feirón, non? Ahora ti non podes comprar, home, que haina no mercadillo sempre. Hai haina aquí? Sí. Pois entonces despois paso a buscala. É que imos ir comer o pulpo hoxe. No, hoxe non. Hoxe hai máis ben churrasco. O pulpo non, porque o pulpo xa o comemos máis a menudo. Hoxe comeremos churrasco, unhas hamburguesas, así, uns kebabs. Hoxe vámonos a pasar un pouquinho. Hamburguesas e kebabs? Hoxe sí. En serio? Cámara, apúntame a min. Con esta xente non se fala que non come. Perdón que moleste por aquí. Vexo entretenido, Bastante. Xa temos o pa completo, pulpo e viña. Sí, yo pan. E o pan tamén. E boa compañía. E boa compañía. Todo. Témolo todo hoxe. Todo. Que é daqui de Rianxo? Non. Ai non, de onde ven? De Tribes. De Tribes. De Pova de Tribes. Pero a festa conoce. Sí, moi ben. Non vou molestar máis, que vexo que ten gana de meterlle man ao pulpo, Home, xa son horas. Xa son horas, bo proveito. Gracias. Bueno, qué maravilla de baile, señores. Gracias. ¿De dónde veñen? Somos de aquí. Son de aquí de Rianxo. Antes de marchar, unha pregunta obligatoria. Vamos comer o pulpo? Home, se xa ven no contrato. Os gigantes rompen montes, matan mares. En esta terra, os gigantes rompen montes, matan mares. E non se pode soportar tanto vento a girar. Vento, solamente vento, a girar. Vento, vento, a girar. Nesta terra xa vai chea unha balanza tan desfeita. En esta terra xa vai chea unha balanza. Temos aquí un que non é de Rianxo. A ver. Con permiso, vamos a arrimar por aquí. Que te estaba oindo dicir que ti non eres de Rianxo. Nada. De onde eres ti? De zona de Tordoia. Da zona de? Tordoia. Pero está aquí ao lado. No. Queda a 90 kilómetros. Ao lado. Bueno, tal cual, sí. A ver, logo conocías a festa si estás aquí. Pois sí, esta sí que é de Rianxo, ves? Aparte que te vexo-te que a indumentaria completa de rianxeiro. Exactamente. Falta má rede e pouco máis. E pouco máis. Entonces non é a primeira vez que estás aquí. No.
Bueno, vexo que hoxe temos o día xa organizado, non? Sí, hoxe está organizado. Xa lle fuche quitar os jueviños á Jaliña. Normal. Todo E esta indumentaria, que eu vexo un montón de xente así que a indumentaria. Área do feirón marineiro, normalmente os marineiros, o que poñen, bueno, é indumentario do día de hoxe. Pois tes moitas cousas, hoxe tes moitas cousas. Tes o canto do pájaro pinto, tes as comidas típicas de hoxe, pois todo en general. Hoxe é o día grande. Co tranquiliño que eu te vin onte. O lunes, no, onte non, o lunes. Tranquiliño que eu te vin. E hoxe... Hoxe houve que baixar antes, entonces xa se empeza antes tamén. Hoxe xa vos vexo outra vez todos a xogo. Como ten que ser? A ver, quen é o máis animado aquí? Este. Como me molan esos pendientes. Son de súa nai, A comprarllos a miña nai ali ao puesto a plaza da iglesia, Que é artesana? Miña nai é artesana de toda a vida. E iso que son? Berberechos. Collidos ali debaixo da miña casa, ainda por enriba. Comercio de proximidade, podese dicir. Mirando eu tanto instrumento por aquí, todo artesano. Toda artesana, todo feito por min, eso, e sabes, todo, estos serían os instrumentos menos conocidos para a xente, que son o que se chamaban instrumentos pobres daquela época, e logo de sempre, claro, as panderetas, pandeiros, bombos, e eso, tarrañolas, un pouco de todo. E este dime que era un instrumento pobre. Claro, isto chamanse carrizos, co carrizo é un páxaro pequerrecho, e isto é para acompañar a percusión, así tocando, e acompañamos. Y la boca también. Bueno, é un día deses que se celebra todo o que hai. Celébrase todo, non? Sei, hoxe vai todo incluído. E digo eu, o nombre da peña... É dos que quedan, dos que dan, era unha dilla. Unha dilla bastante grande, pero resulta que vamos eliminando porque van marchando. E hoxe que toca? Visita aos artesanos? Hoxe toca moitas cousas, hoxe toca moitas cousas. Hoxe me parece a mí que vai tocar pulpo, churrasco... Bueno, algo deso temos, algo deso temos. Estamos aquí co jefe que estaban denominando por aquí. Fala co jefe, fala co jefe. O jefe son o pai, home, por eso me chaman jefe. Ah, amigo. Estaba mirando eu o llavero este. É ese llavero? Isto é unha cousa que levaban os mariñeiros de aquí cando iban a... Isto é un... É un corcho que se poñía para estirar a rede. Claro. Isto flotaba e abaixo leva plomada e facía... Era o que facía que se mantuvera a rede arriba, no... Sábano, de tinto, poñían o cabo así, pequeniño, daban unha volta que daba xa para aguantar a cintura. Non sei cal é o mariñeiro, non? Quen é o mariñeiro logo? É fillo de mariñeiro, é o meu xenro, pero é fillo de mariñeiro. Eu son de Rianxo porque adotivo. Son de Santiago, pero aquí 40 anos. Bueno, xa é máis de Rianxo que de Santiago, Claro, moito máis. Eu xa notaba no acento que... Non, eu son de Santiago. E ademais estou moi contento de estar aquí, porque a min aquí a xente quéreme, porque eu tive unha orquesta que fixemos aquí en Rianxo, a Orquesta Abanico. Ai, sí, músico entonces. Claro, cantante para ser maior. Hoxe está na súa salsa, música... Aquí tes, cantante da Orquesta Gran Parada, moitos anos comigo. Vamos arrimar ao cantante, que el non lle pode ter medo ao micro. Con permiso, pero eu expresome con claridade.
Que tal o home? É daqui de Rianxo tamén? Exactamente, daqui mismo. É que hoxe disfrutando do día... A tope. A tope. A É o tope. mellor día que ten Rianxo. Pero bueno, vexo que a xente non é moi devota aquí do pulpo, que pasa? Do pulpo. Do pulpo. Bueno, a verdade que tes razón, aquí en Rianxo eu levo aquí un montón de anos e pulperías poucas veñen, non sei por qué, porque aquí somos máis de empanada de millo, de berberechos, de empanada de mejillos, souviñas de Rianxo, que fixamos a festa no mes de agosto, estuvo de todo. Estuvemos nós por aquí probando as souviñas. De biche que estaba ben, non? Espectaculares. Claro, pero bueno, a verdade é que o pulpo non estila moito por aquí, non sei por qué. Moi ben, Julio Alcalde, concelleiro de Cultura aquí en Rianxo, que tal? Como estamos vendo este ano a festa? Bueno, este ano a festa, como a anos anteriores, bueno, todo un éxito, estamos encantados, temos un día estupendo, a afluencia da xente é moi acolledora, moitísima xente, cada día, bueno, mellor dito, cada ano vamos superando un pouquiño máis, novos postos, e, bueno, todo un atractivo para a comarca no día de hoxe. E postos este ano cantos temos, entonces, sabríasme decir? Sí, en torno a 80 puestos, un pouquiños máis que co ano pasado, 7-8 puestos máis que o ano pasado. Cada ano hai novas incorporacións, xente que se quere montar o seu puesto. Entonces, bueno, tratamos de darlle acollida a todos os puestos, porque, bueno, é un pouquiño a demanda do que nos piden. Bueno, e como se ve que a xente daqui de Rianxo leve tan arraigada a cultura esta mariñeira? Bueno, porque somos unha vila mariñeira, e ao ser unha vila mariñeira, polo tanto, a cultura mariñeira vai dentro dos gens dos rianxeiros. Da igual que seas rianxeiro dunha parroquia, o que é o gen mariñeiro vai incluído. Entonces, hoxe é un día de festa onde a xente, aos que nos gusta moito a Guadalupe, quizás sea o día máis importante para nós da festa, independentemente do propio día das bengalas, o último día de mañán, ou o día dos fuegos, ou o primeiro día, non? Neste caso, o día dos fuegos será hoxe mismo, porque están suspendenos o domingo por mor da choiva e serán hoxe esta medianoite, teremos os fuegos. Entonces, esta noite toca pirotecnia aquí en Rianxo. Esta noite toca pirotecnia, toca un día bastante largo, un día dende a mañán hasta ben chegada a noite, e o que este ano, ao incluir os fuegos, pois alargarase máis polo menos hasta a medianoite, seguro. Pois xa sabedes, hoxe en Rianxo hai festa todo o día. Moitas gracias por atendernos. Moitas gracias. A disfrutar do día. Gracias. Moi ben, festeiros e festeiras, nós hoxe hasta aquí chegamos nas festas da Guadalupe de Rianxo. Non vos esquezades, 986 71 0741 e aí estaremos para gravar a vosa festa. Ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Eu vou seguir un ratiño máis disfrutando das festas de Rianxo aquí no Feirón Mariñeiro. Hasta a próxima. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimiento. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. No Ciporito temos todo tipo de viños e se non temos, buscamos. Pazo de Ruanova, Treixadura e Mencía. A nosa liña de augardentes, a nosa liña de conserva. Saúde, familia. E se é preciso, levamos nós.
Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans.